Ribeira despide ao Legario San Pedro, veciño mestre que deixou a súa pegada no municipio. O IES número 1, onde foi docente, realizou unha homenaxe na súa honra. Días tristes en Ribeira, logo do falecemento do Legario San Pedro. O municipio despediu onte a un dos seus veciños máis recoñecidos aos 60 anos de idade. Dedicou a súa vida a ensinanza, tanto na aula como fora dela, e foi docente do IES número 1 durante varias décadas. Alumnado e profesorado do centro despedíronse del esta mañá cunha homenaxe moi sentida a unha persoa que deixou a súa pegada pola súa forma de ser e polo seu trato aos seus alumnos e ás persoas que forman parte da súa vida. Eu diría que non é unha figura clave, que o Legario é o Instituto número 1 de Ribeira. O Legario era un amigo, era para os que non somos de aquí casi que un pai, e del aprendimos outra maneira de dar clase. O Legario era a sonrisa infinita, os consellos que ninguén podía darche, e era un apoio incondicional para os rapaces. Eu cheguei aquí cando meus fillos eran pequenos. Eu recordo que, claro, ves, das clase dunha maneira, el ensinoume a ser o que son agora. É unha muller implicada cos nenos, porque os nenos son o todo. E destacou o seu traballo, a súa visión e o seu trato para poder axudar aos estudantes e tamén aos seus compañeiros. Era único e repetible, eu xa sei que se di moitas veces cando unha persoa falece que era o mellor, pero neste caso, para min, non faleceu. Eu entereime onte de que recibera a extrema unción e ainda creo que está con nos. De feito, os rapaces de primeiro, que non o coñecían, porque el xubilouse en xuño do ano pasado, faleilles del, escribiron unhas cousas tan bonitas que van a ir no libro que estamos facendo. Libro que forma parte da homenaxe que se realizou na súa honra e na que participou todo o centro. Saímos todos co compromiso dos rapaces, que estiveron impecables, como non podían estar de outra maneira e como son, con un profundo sentir e penar. Sonou Lela, que era unha das cancións de Olegario, falou a directora, leímos un pouquiño de algo que ele escribira a unha rapaza que morreu aquí, e ademais falou o conserxe, que era íntimo amigo, unha parte fundamental deste centro. Para a nosa sorpresa, Pura Prado tamén falou. E definiu o seu amigo e compañeiro como unha persoa moi especial. Tanto no eixe educativo, como no eixe persoal, como na maneira de transmitir. Para min, desde logo, é meu pai educativo, sen lugar a duda. Don Marcelino, que tamén ensina no centro, afirmou que se están a vivir días moi tristes logo de sufrir a perda do Legario San Pedro, do que só tiña boas palabras e recordos. Que se caracterizaba por ser unha boa persoa, unha persoa que por donde pasaba pois sembraba alegría, bondad, bo humor, un profesor excepcional. A debilidade do Legario como profesor sempre foron os alumnos aos que máis lle costaba quitar os estudios adiante. Os alumnos máis débiles, pero no sentido de estudio. Gracias a él, gracias ao seu esforzo, gracias á súa dedicación, á súa vocación de entrega total que tiña como docente, pois gracias a él moitos alumnos e alumnas titularon na ESO e no bacharelato. A directora do Instituto, Eva María Uteda, puxo en valor o traballo realizado por Olegario no centro educativo, converténdose nunha figura indispensable entre os seus compañeiros e cos estudantes. Temos que darlle a despedida a alguén, un profesional que levou anos e anos no noso centro en prol e na mellora do ensino, de todo o alumnado, de todos aqueles rapaces que tiñan máis problemáticas pola que fose, incluso a nivel de mediación, convivencia, e temos que respetalo porque a verdade é que unha gran persoa que se nos foi. Nos deixa un legado particular a todos e a todas porque era un gran compañeiro, un gran amigo, un gran profesor, un gran profesional, un gran en todo, é dicir,
persona donde as haxa o mellor do mellor. Entonces, un gran afecto que lle temos pola súa amizade e polo seu compromiso. Entón, moitas gracias, Olegario, donde esteas, ánimo, pensaremos moito en ti. Olegario impulsou tamén a creación do IMER, Instituto de Mediación Educativa de Ribeira, que naceu no 2011, servizo que buscaba resolver pacificamente os conflitos e que se implantou en 7 centros ribeirenses, ademais de ser recoñecido e replicado en países como Italia, Francia e Portugal. Os restos mortais do Olegario San Pedro foron velados no tanatorio de Sarás e ás 11 desta noite serán incinerados. O funeral celebrarase mañá venres ás 12:30 da mañá na igrexa de Santa Uxía e as súas cinzas serán enterradas posteriormente no cemiterio parroquial.